Bos días. O primeiro que quero facer é saudar aos camaradas e ás camaradas. É importante empezar por algo que parece que é difícil últimamente, falar como comunistas. Despois saudar aos compañeros e compañeras que están aquí hoxe e evidentemente agradecer a Esquerra Unida ao convite feito ao conxunto da sociedade aquí en Coruña e da provincia para que se puderan facer aquí intervencións. Eu non vou a estender moito. Acabo de dicir, solamente quero manifestar unha profunda satisfacción por atopar un espazo no que se pode falar, no que a conciencia colectiva vai encaminhada para unha fronte amplia popular, como se dixo aquí, que xa no pasado deu moi bons resultados ao conxunto da sociedade española e que permitiu a implantación dunha Constitución que era a máis avanzada no momento, que, se non me equivoco, a día de hoxe continúa a ser unha das máis avanzadas do mundo. Moitas gracias a todos vos por estar aquí, moitas gracias a todos vos por o vosso traballo, e agardo que continuedes pulando por unha amplia fronte popular na que persoas, organizacións, movimentos sociais teñan capacidade de expresar as súas esperanzas, pero non solamente isto, e aquí é importante, sino tamén levarlas adiante. Eu poido que presentar unhas listas pechadas a tantos meses, é un erro, pero é un erro porque seguro que hai moita xente que está disposta a participar en candidaturas populares por barrios, por vilas, por cidades, na que eu coido, igual que moitas outras cousas que comparto con unhas intervencións, se transformades dentro da vosa práctica como organización, a cada vez un respaldo social que é merecido pola trayectoria que leva moitas das organizacións que defendedes esta marca, e, bueno, a sociedade española conseguirá un cambio de réxime político. Deixaremos de ter a unha oligarquía financiera terrateniente gobernante que debería do franquismo e pasaremos a ter un goberno popular que leve adiante iniciativas claras, concisas e dirixidas especificamente a que non vivamos a costa do dor e sufrimento de moitísimos milleiros de persoas en todo o mundo. Gracias.